facer tarefas propias este poema celestes ou as eclipses que ás veces na vida nos poden pasar ás mulleres. Vamos escoitalo con música de Chopin, con Nocturno Opus 55, movimento número 1, e vamos ver si é un poema dedicado ás eclipses do ceo ou da terra. Piramidal, funesta, de la tierra nacida sombra, al cielo encaminaba de vanos obeliscos punta altiva, escalar pretendiendo las estrellas, si bien sus luces bellas, exentas siempre, siempre rutilantes, la tenebrosa guerra que con negros vapores le intimaba, la pavorosa sombra fugitiva burlaban tan distantes que su atezado ceño al superior convexo aún no llegaba, del orbe de la diosa 3 veces hermosa, con 3 hermosos rostros ser ostenta, quedando solo, o dueño del aire que empañaba, con el aliento denso que exhalaba, y en la quietud contenta de imperio silencioso. Sumisas solo voces consentía, de las nocturnas aves, tan oscuras, tan graves, que aún el silencio no se interrumpía. Con tardo vuelo y canto del oído mal y aún peor del ánimo admitido, la avergonzada Nictimene acecha de las sagradas puertas los resquicios o de las claraboyas eminentes los huecos más propicios que capaz a su intento le abren brecha y sacrílega llega a los lucientes faroles sacros de perenne llama que extingue, si no infama, en licor caro la materia crasa, consumiendo que el árbol de Minerva de su fruto de prensas agravado, con gojoso sudó y rindió forzado. Y aquellas que su casa campo vieron volver, sus telas, hierbas, a la deidad de Baco inobedientes, ya no historias contando, diferentes en forma, si afrentosa transformadas. Segunda forman niebla, ser vistas, aún temiendo en la tiniebla, aves sin pluma aladas. Aquellas 3 oficiosas, digo, atrevidas hermanas, que el tremendo castigo de desnudas les dio pardas membranas, alas tan mal dispuestas, que escarnios son aún de las más funestas. Estas con el parlero, ministro de Plutón un tiempo, ahora supersticioso indicio agorero. Solos las no canora componían capilla pavorosa, máximas negras, longas, entonando y pausas más que voces esperando a la torpe mesura perezosa, de mayor proporción tal vez, que el viento flemático echaba movimiento de tan pardo compás, tan detenido, que en medio se quedó tal vez dormido. Bueno, pois non sei de que falaría Sor Juana Inés. Lembremos que Annie Dillard dicía que un eclipse parcial y un eclipse total tienen en común lo mismo que besar a un hombre y casarse con él. O sea, ya nada. Lo mismo que volar en un avión y tirarse de él. Nada. A pesar de que una experiencia precede a la otra, la primera no te prepara para la segunda. Que teñamos presente que isto é total. Bueno, pois despedímonos xa. Mira, da outra vez fiximos unha hora e dixemos, quedámonos cortas, venga, facemos un especial de 2 horas, facemos 2 horas, nos queda curda a seguinte 3 e ao final os especiais de 30 horas van ser só de Ulalume. Pero bueno, que Ulalume temos lume para rato. Ainda que ás veces nos eclipsemos, pero volvemos. Volvemos con máis forza.
deixámosvos co programa especial do Noroeste Estrella Galicia para que saibades pois todo o que todos os grupos que vai haber estes días e non perdervos nada do que vos interese. E nós nada, pois iremos pensando o noso próximo especial. Queda o Black Hole Sun que fixen en galego, non imos a escoitalo, ves? No, para a próxima. Bueno, ten que ser antes da eclipse, porque a letra é de sobre a eclipse, pero bueno, vale. Xa está, queda eclipsado, pa outra. Pois, mentre pensamos en todo iso, moitos bicos e ata a próxima. Apertas. In my eyes, indisposed, in disguises no one knows, hides the face, lies the snake, and the sun in my disgrace, boiling. I tell you, you'd say I'm not the one you wanted. I couldn't handle that. So if I tell you, promise me I can take it back. Can you promise that? Can you promise that? A previsión meteorolóxica en Cuac FM. Información ofrecida por Meteo Galicia. Que tal? Boas tardes. De momento, para mañá martes non se agardan cambios na situación meteorolóxica. Quedaremos na Coruña e na súa comarca cos ceos parcialmente cubertos e con algunha chuvia de carácter intermitente e puntual, máis probable sobre todo durante a mañán e o mediodía. Isto vai facer que as temperaturas descendan con valores máximos que estarán alrededor dos 23-24 graus. Saúdos dende Meteo Galicia, Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático. Que tal? Boa tarde. Neste luns marcado polo paso das borrascas moi pouco activas, dende logo, pero que nos deixan este ambiente con algúns chubascos que se seguirán registrando durante a tarde e que xa pola noite irán desaparecendo. En todo caso, mañá martes continuamos na influencia das borrascas e polo tanto temos que contar cun día de nubes e de novo con precipitacións de carácter feble, máis probable sobre todo na provincia da Coruña e norte da provincia de Lugo. As temperaturas mañán experimentarán un lixeiro descenso, valores suaves, non moi extremos, máximas en xeral entre os 25 e os 30 graus, valores máis suaves na metade oeste. Saúdos dende Meteo Galicia, Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático. A previsión meteorolóxica en Cuac FM. Información ofrecida por Meteo Galicia. Máis información en meteogalicia.gal. Moi boa tarde a Coruña. Estamos emitindo en directo en Cuac FM hoxe el luns 3 de agosto de 2026. Son as 7:01, un equipo de Cuac FM. Repasaremos todo o que vai suceder na 39ª edición do Festival Noroeste
Estrella Galicia. Escoitas Quack FM. Temos tanto que contar que imos coller un pouquiño de ritmo nos mandos técnicos. Miguel Anxo, moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Falaremos con el máis adiante. En a mesa temos a Gema, que tal? Hola, moi boa tarde, encantada de estar aquí. Temos- O meu primeiro noroeste. Bueno, pois Non foi sen tempo, eh? como programa, Como despois programa, como programa. como paseante. Como ointe, fidelísima dende o primeiro día que coñecín Quack FM. Temos a Iván, moi boa tarde. Tamén é a primeira vez que participo no especial Festival Noroeste Estrella Galicia. Noel Migueles, que xa é un clásico, Noel Turbulencias, para a audiencia dos que se implican neste programa dende fai Sí, anos. aquí estamos un ano máis, prestosos a falar un poquinho das bandas e dos artistas que vamos a encontrar deste Festival Noroeste Estrella Galicia. E temos un convidado especial, alguén que seguramente na vindeira tempada de Quack FM estará nestes micros, que é Dani, coñecido polo seu rincón, o radar, no que nos fala de música a toda a xente que o sigue. Hola, Dani. Moi boas tardes, primeiro tamén programa do Noroeste e como diste van vir cousiñas. Pois maravilla. Este é o teu programa tamén. Se queres enviarnos un WhatsApp ou un Telegram en algún momento, imos dar o noso número 881 01 2231. Repito. Bueno, o Telegram, mellor que non o manden a ese número, Vale, pois entón esquecemos o Telegram temporalmente. E o WhatsApp é 881 01 2231. Como vai ser ese? É o 644 73 73 03. Vale, sabes que pasa? Que aquí hai un papeliño aí diante que me estaba levando a Horto, vale, porque está metido para baixo o teléfono do WhatsApp. Tes toda a razón. Os ouvintes xa sabes que o que empeza por 881 é o teléfono fixo. Exacto, estaba dando o teléfono de chamar a emisora e hoxe non imos habilitar o teléfono porque precisamos moitísimo tempo. Bueno, fallo técnico de Tommy Desastre, que para eso non me presentei porque Tommy Desastre tiña que meter a gamba en algún momento. Antes de comezar co repaso dos días de festival, queremos lembrar que hai unha exposición moi interesante que podes ver dende mañá ata o vindeiro sábado, xa comezou o xoves pasado, está na Casa Museo Casares Quiroga, titúlase Reversións Noroeste, e para que te fagas unha idea vas a atopar 38 portadas de artistas que pasaron polo Festival Noroeste interpretadas por artistas coruñeses que a través dunha convocatoria pública que se fixo decidiron cada un deles a quen lle dedicaban pois, o seu traballo. Neste caso podes visitala de martes a sábado, como dicía, e o horario é de 10 a 1 e de 5 a 8 da tarde, totalmente gratuita e moi recomendable para meterse no ambiente festivaleiro. Bueno, presentamos un pouco o festival e recordar que dende o 5 de agosto ata o sábado 8, aínda que tamén hai unha extensión o día 9 da que falaremos a continuación. O mércores e xoves estaremos nas prazas de Azcárraga, no Campo da Leña, no Parque de Santa Margarida, no Castelo de San Antón e na Praza de María Pita, tanto mércores como xoves. Despois, o venres e o sábado, todo concéntrase na praia de Riazor, onde están os cabezas de cartel deste Festival Noroeste Estrella Galicia. Temos un extra que é o Nordestiño. Nos Xardíns de Méndez Núñez toda a familia pode chegarse dende o mércores ata o domingo. Vou repasar rapidísimamente. O mércores estará Pablo Díaz. Os concertos son ás 6 e algúns ás 12 da mañá, vale? Entón, ás 6 da tarde, mércores, Pablo Díaz. Os xoves, Picadiscos con María Faltri, tamén ás 6. O venres, Caderno de Cores e Cancións, tamén ás 6. O sábado, doble sesión, ás 12 con Viva Palula, o concerto ás 12 da mañán e pola tarde ás 6 estará Lidia Botana. Para rematar, o domingo ás 12 da mañá, Mamá Cabra. Damos as grazas ao Concello da Coruña que nos axuda a facer este programa e tamén colabora co noso concurso, nesta caso a 28ª edición do concurso de bandas e solistas de Quack FM. Falaremos coas dúas bandas que actuarán este ano no Noroeste grazas a este concurso. E agora xa metémonos en fariña e Dani vai ser o encargado de presentarnos a primeira artista a que inaugura realmente o festival.
son o encargado de inaugurar cos mesmos nervios que seguramente teña a nosa primeira artista, que Lo, procedente de Coia, pero residente na Coruña, artista multidisciplinar que leva uns 6 aniños xa sacando música e que ven de estrenar o seu novo EP titulado Prometeo na cidade. Imos escoitar a Lo. Amargos ese sorbo do café, voltemos a ser homos e nos sapiens, espertémonos a hora de comer. A sociedade do deber anestesiada agora é a sociedade do poder. Producireis só emocións naqueles ollos que me observan con olleiras e un tremer. Un artista que estés escoitando bastante calmadiña, ainda que ten algunhas cancións potentes, que a súa música, bueno, reflexa un pouquiño a crítica ou a reflexión desta vida moderna que nos leva ao estrés, que nos leva ás prisas da cidade, e que creo que como primeira peza deste festival pois vai axudar a que entremos pouquiño a pouco en faena. Ninguén este enfermo polo estrés, gaño tempo non facendo nada, porque esa nada é todo que ten. Onde e cando podemos vela? O mércores 5 de agosto a 1 do mediodía na Praza de Azcárraga. Pues mira, sitio maravilloso para escoitar a Lo. Ademais, temos a sorte de que temos un audio que nos manda tamén para presentarse ela e presentar este Festival Noroeste. Moi boas as ointes e os ointes de Quack FM, eu son Lo e quero convidarvos a que veñades a escoitar moita música en directo neste Festival Noroeste Estrella Galicia 2026 que estará acontecendo do 5 ao 9 de agosto nas distintas prazas da Coruña. Se queredes ver o meu proxecto en vivo, estaremos tocando na Azcárraga o 5 a 1 da tarde abrindo este festival. Unha aperta enorme para todas e todos. Estes que soan son Greasy Belly, unha banda coruñesa, neste caso de rock americano, non o poden negar, e a canción fala da choiva en Galicia. Agardemos que non nos acompañe durante o festival. Eles actuarán no Campo da Leña, inaugurando ese escenario o mércores ás 8 da tarde. Bueno, minto, porque esa mañá está Colorado tamén, vale? Pola mañán temos ás 2 da tarde no Campo da Leña Colorado, e o que inauguran é a sesión de tarde no Campo da Leña os Greasy Belly. Moi recomendable tamén Colorado, tamén na onda de rock americano. Empezaron no ano 80 e tantos con un disco que foi número 1, curiosamente, nos 40 principais, Besos de cerveza. Si buscades por aí a canción, aparece. Sí. Bueno, pois nada, eso, recomendación para a xente que lle gusta o rock de guitarras, Greasy Belly, Campo da Leña, 8 da tarde do mércores. Escoitámonos un poquinho máis e continuamos. Under my skin.
E continuamos co seguinte artista que vai inaugurar tamén o mércores 5 o escenario de María Pita ás 8 da tarde. Ele é Ángel Stanich, que chega desde Santander tamén presentando novo disco titulado Por la Hierba e que vai ofrecer un espectáculo cheo de rock, de folk, de moita psicodelia e que estou seguro que non vai deixar indiferente a nadie. Perfres y Suisse, sé que bebí, ya luego no me acuerdo. Verde venía, hecho poría, con trufas de un convento. Por el desfiladero de Sobrón, me faltaba animar a la afición. Un artista ademais que, como di, esta canción que se titula Os traigo amor vai traer moito amor, vai traer moita reflexión e vai traer moita diversión, porque ainda que os que tedes moi tranquilo, o baile está asegurado. Yo no quiero sembrar el pánico. Esta noche de paz os traigo. E como isto non dá para meter todas as bandas que van a actuar musicalmente, pero sí queremos citar que a xente que se achegue á Praza da Azcárraga ás 7 da tarde, estamos no mércores, lembrade, poderán escoitar a David Regueiro Trío coa colaboración de Pablo Castaño. Estuve solo, muy por ahí, por algún bosque inmenso. Un escolar sin un tutor, flotando sobre el Ebro. Sé que corrí seguimos no mércores. Esta vez ahora cambiamos de escenario, estrenamos o Castelo de Santo Antón, que traemos unha novidade. Para este ano, para o emplazamento do Castelo de Santo Antón, non hai que reservar as entradas porque vai ser fora do castelo, o sea, diante da porta, e depois acomodar aí a ver como sai este experimento. Esperemos que ben, porque o mércores ás 21 horas vai estar Ana Andreu, que é unha compositora, guitarrista que ven de catalana, es que está a escoitar agora, que compón fundamentalmente en catalán, é psicóloga, abertamente lesbiana. En este noroeste pois virá a presentar Vigilia, que é o seu último traballo do 2025. Eu seleccionei a peza que estades a escoitar, e non é de Vigilia, porque foi a que se deu un pouco a coñecer como artista, xa que é unha versión da canción original de Amiki, que é unha recoñecida banda catalana que no 2017 invistou a Ana Andreu ao seu escenario e marcou así o seu debut en solitario. Pois iniciou unha carreira musical, pois iba a escoitar un pouquiño. I cannot feel that much, except love, except love. Esta canción en concreto pois fala da resiliencia frente á adversidade ou do amor incondicional. Pois en xeral as letras de Ana Andreu son pura poesía dunha beleza crudísima e unhas melodías pois intimistas e envolventes. To see your smile, a gem that's rare to see. I feel I'm in denial of what's gone and what's real. I can't offer you that much, except love, except love. E agora seguimos no mércores ás 22 horas, cambiamos de escenario na Praza da Azcárraga, escoitamos a Pamela Rodríguez, que ela mesma publicou no Face onte: qué suerte haber caído en esta ciudad tan especial, qué honor cantarles a mi plaza favorita, ya tengo el corazón allí. Pois nós tamén, Pamela, temos o corazón de que veñas aquí a presentar.
O último traballo, que, bueno, data do 2023, que publicou o seu disco Meigas, onde fusiona o folk atlántico coa electrónica, invocando as meigas en galego, que é o que estades a escoitar agora, o tema Terra das Femias. Pamela Rodríguez, peruana, fincada en Madrid, 2 veces nominada ao Grammy Latino, cantautora, poeta, pianista e pintora. Estudiou etnomusicoloxía na Universidade de North Texas e mezcla o jazz, o indie, o pop e a música popular peruana. As súas letras son un canto á liberdade, aos dereitos humanos e ao feminismo. Eu vim unha aldea a vivir unha vida tranquila. Eu vim unha aldea a vivir unha vida tranquila. É único que eu quero, caramba, unha vida miña. É único que eu quero, caramba, unha vida miña. Estás a escoitar o especial Festival Noroeste Estrella Galicia de Quack FM. Entramos nun escenario moi especial no que caben moitísimas músicas diversas. O mércores comezarán as actuacións alí ás 19 horas coa actuación de Freestyle People e Gallos del Norte. Logo teremos a posibilidade de irnos ata a música da Orquesta Invisible ás 20:30. A que soa Catuxa Salón. A que soa é Catuxa Salón, que en realidad chamase Catalina Salón Nunia, que naceu en Vila García de Arousa no 89. Ela é cantante, compositora, actriz e socióloga e a súa é unha das traxectorias máis singulares deste festival. A súa familia ten raíces arxentinas e iso marcou a súa infancia. Creceu escoitando folclore arxentino de Los Nocheros, Mercedes Sosa e Violeta Parra. Estudou piano na súa Vila García natal e xa en Madrid formouse en Socioloxía na Universidade Complutense e en Interpretación na Escola Corazza. Ali tamén formou aos 21 anos unha banda de country ibérico e mantivo un proxecto en solitario antes de que chegase a pandemia e decidise, como dixo nunha entrevista, dar un xiro de 180 grados. Ese xiro levouna a instalarse no rural, no concello lucense de Pontenova, onde xurdiu de xeito case orgánico o proxecto que hoxe coñecemos como Catuxa Salón. Define a súa música como unha fusión entre os ritmos tribais latinoamericanos, o folclore galego e a electrónica, xa o estades escoitando, sen encaixarse en ningunha etiqueta pechada. Recoñece como referentes a Bomba Estéreo, Lallegros, Lila Downs e Nicola Cruz e chegou a definir a Lallegros e Lila Downs como as súas nais a nivel musical. No directo acompaña a Judith Almeida e ao contrabaixo e Lucía Cortiñas a percusión, as que ela mesma chama cariñosamente las gitanas. No 22 publicou o seu primeiro sinxelo Mulleres Piratas, dedicado ás mariscadoras, as que seguiron temas como Tentempé ou Cando eu morra. O seu primeiro disco nunha aldea presentou no programa Luar, así que Luar aí é digamos un sitio de descoberta de artistas.
E aquí tamén quero marcar, porque das artistas que eu vos vou falar, pois teñen certa relación con toda esta lusofonía, non? E atopamos este pequeno desvío en Catuxa Salón, porque canta en galego, bueno, desvío non, quero dicir que desvío porque as outras son, digamos, de Portugal e Brasil, pero xa sabedes que o galego é lingua irmá do portugués e a través dela ten de pontes cara a América Latina coas súas raíces argentinas e a súa admiración por sons uruguaios, ecuatorianos e colombianos. É un exemplo claro de que o galego pode ser un vehículo dunha música que mira ao mesmo tempo cara ás Américas e cara a outras partes do mundo e que nos fai, pois, internacionais. Bueno, pois Catuxa Salón, 6 de agosto, Parque de Santa Margarita, 10 da noite. Escoitas Quack FM. E volvemos ao Campo da Leña, seguimos no mércores 5, nesta ocasión para falar de Agorafobia, que estarán actuando ás 11 da noite, banda galega de Boiro, con máis de 10 anos de carreira, que regresan máis ben dun pequeno parón en canto á actividade pública. Estiveron preparando un disco que saiu fai moi poucos meses, titulado Kamikaze, que a canción que estamos escoitando de feito é a que dá título ao disco. E é curioso porque, bueno, estamos escutando a canción máis cañera do que levamos de programa, pero que elas están reivindicando un pouco con este traballo e ca súa obra, é precisamente un pouco que falaba eu ao principio con Lo, un pouco a calma, un pouco a necesidade de ir en contra dos ritmos, neste caso da industria musical, unha banda, como escoitades, de moito rock, que poquinho a pouco foi encontrando a súa imaxe, e que agora posiblemente isto son un pouco típico tópico, pero están no momento máis maduro da súa carreira. E despois da Agorafobia, pechando o escenario do Campo da Leña, veñen uns norteamericanos, non van soar no programa porque non nos cabía todo, pero eu teño uns cantos colegas que apuntaron na súa lista de desexos pois ver a estes tipos de Indiana. Comenzaron a súa carreira no ano 2013 e chamanse Frankie and the Witch Fingers, pero non o hicimos escoitar. Busca os ticaracho.
Outro americano no Festival Noroeste, neste caso Fantastic Negrito. Vai a estar pechando a noite no escenario da maravillosa Praza de Azcárraga. Teño moitísimas ganas de ver este artista porque estivo en Galicia 2 veces e non estivo en Coruña, estivo en Compostela, así que o teño anotado. Moita xente que o viu, unha desas recomendacións para a xente roqueira con toques de funk, un home con 3 Grammys, cun accidente que case o deixa sen poder tocar nunca máis a guitarra, accidente de coche, polo 2015 máis ou menos, se non lembro mal. Así que unha desas experiencias vitais complexas, e aquí o temos, na Praza de Azcárraga, lembra, o mércores 5 ás 12 da noite, coa súa banda, claro, non vai a estar só. Salvar Europa ainda que poda. Eu non vou cambiar a historia, eu non vou romper España ainda que rompa. Sento-me no prado e só me importas ti. Pois aquí temos os Familia Camaño, un estandarte das bandas galegas que celebra os seus 15 anos sobre os escenarios. Aquí falan na canción que estamos escoitando de Romper España, pero que van a romper é a Praza de María Pita. Estarán ás 12 da noite o mércores 5 de agosto. Se estades atentos ao programa, xa tedes un lote de solapes e seguro que tedes problemas para elexir todas estas bandas que estamos comentando. Antes da Familia Camaño, na propia Praza de María Pita, está tamén un dos nomes que máis chaman a atención para ese público, vamos dicir, indie, que é Dorian, pero eu veño falar da Familia Camaño, que sona así. E non ven sola a Familia Camaño, xa que ven tamén con a Orquestra do 15, que vai ampliar toda a sonoridade desta banda increíblemente rock, pero vai levar a un punto máis verbeneo, máis vientos. Bueno, unha cousa moi curiosa que vamos a poder ver nesta Praza de María Pita. Como digo, ás 12 da noite, o día seguinte se traballa, pero hai que aguantar un poquiño para ver tanto a Frankie and the Witchfingers, que comentou Tommy, como a Familia Camaño. Con isto rematamos o mércores e xa vamos pasando hacia os xoves. Escoitas Quack FM. Estás a escoitar o especial Noroeste de Estrella Galicia de Quack FM. O que soa de fondo agora mesmo é outra desas pezas curiosas dentro do festival.
creo que moita xente xa o coñece tamén de outras actuacións na cidade. Nesta ocasión ímolo escoitar, mentres comentamos un pouco que nos apeteza a cada un de nós sobre este festival que todos os anos chama atención, hai gañas de falar sobre o Temos mesmo. a Tommy despistado, porque eu creo que te estás referindo a Yerai, pero este non é Yerai, este é a sintonía do noso programa. Ah, Yerai, que meteches claro, a sintonía. metín a sintonía, porque Vale. despois tiñamos a sorpresa esa. No, pero a xogada é escoitar agora a Pero Yerai. Pero escoitámolo despois na pausa, non? Ou Pero queres escoitalo é agora? que a pausa é para... e a pausa non é pausa de verdade, vale, No, vale. o sea, ainda non Pois imos nada, respirar, respiramos un venga. pouco máis tarde. Claro, a mí me estaba despistando porque realmente non me soaba o que eu puxera, pero a ver se estou metendo aquí a Non pata. había flamenquito aí. Claro, me faltaba esta guitarra da que nos comentou ademais un compañeiro de Cuac en plan, este é o novo Paco de Lucía, verdad, Gema? Sí, podemos mandar aquí un saúdo a Samuel Bujía, o noso meu prescritor musical que dixo que é o novo Paco de Lucía. Que pensades? Dani dicía que a cousa vai por aí. Sí, a ver, pode ser que igual de primeira sone como moi pretencioso ou demasiado forte a comparación, pero creo que é bastante acertada, creo que vai polo camiño. Pois está soando a voz de Judeline, que ademais estará a finais de mes dentro duns concertos que se celebran no auditorio de Santa Margarida. Así que aproveitamos para facer tamén esa referencia a ese concerto e outro de Valeria Castro, se non lembro mal. Sí, é verdade, son dous concertos moi recomendables. Eu quería volver un segundiño a Yerai Cortés, e sí que é verdade que é un dos guitarristas actuais e contemporáneos máis importantes do país, e recomendo moitísimo o seu documental, que ademais está rodado por un tal Antón, que probablemente non coñecedes, que o mellor se digo Puchito, mellor. Exactamente, de Z Tangana, está dirixido por Z Tangana. É un documental moi recomendable se queredes profundizar en todo o significado do disco, do último disco de Yerai Cortés. Creo que xa está a punto de sair outro. Sí. O xa saiu, non? Estamos aí. Estamos moi preto, pero seguramente aquí na Praza de María Pita presentará un pouco moitas desas cancións do documental. Esa, digo, documental recomendadísimo. Como dentro da frenética programación que fixemos non estaba no seu sitio, Yerai, pois imos citar agora sí que actúa os xoves, como estamos a dicir, na Praza de María Pita, en concreto ás 10 da noite. E agora sí que, se vos parece, pois podemos adicarlle 2 minutiños a comentar un pouco algunha cousa do festival. Sí, un inciso, Yerai é un dos artistas que teñen un asterisco no programa. Por que teñen ese asterisco? Os que teñen un asterisco é porque teñen un intérprete de lingua de signos. Importante tamén dicilo. Inclusión neste festival noroeste. Sí, os concertos de feito serán Yerai Cortés, Dorian, Bala, Springs, Rusowski, SES, Eco and the Bunnymen e Bomba Estéreo. É dicir, prácticamente todos os concertos da Praia de Riazor e a maiores os principais concertos da Praza de María Pita. E unha das novidades que comentachedes antes con respecto a do escenario do Castelo de Santo Antón, entendo que non vai ser no interior xa, non? Claro, eu entendo os motivos, sobre todo da accesibilidade, non? Pero que vos parece este cambio? Credes que vai afectar un pouco ao feeling ese que había de estar ali dentro? Igual perdemos maxia, pero ganamos outras cousas, xa veremos despois. Sí, evidentemente vai caber máis xente. En principio, o problema do espazo desa xente que chegaba correndo dende outro concerto atopaba que non cabía, tiña que voltar para atrás, pois non vai haber ese problema. Agardamos que polo menos os vehículos que pasan por atrás que non afecten a eses concertos. Dicía Noel o tema da accesibilidade, de Gema tamén. Creo que ademais de intérprete de lingua de sinais, hai tamén mochilas vibratorias, vale? A xente que teña interese en poñerse, pois as mochilas vibratorias basicamente para a xente que ten problemas de audición, son unhas mochilas que están conectadas á mesa de son e que envían vibracións. Eu tive a sorte de probala nun concerto que había no Xardín de Méndez Núñez. Me deixaron unha para ter a sensación esa de como vai o ritmo da canción, e claro, ao estar vendo e sentindo iso, pois é unha forma de integrar que me parece moi interesante nos concertos. Non se pode ter en todos, pero bueno, é un avance xa, polo menos meter estes que estaba citando Noel dentro desa posibilidade, e agardemos que se aproveiten esas mochilas. É un avance pensar en todas as persoas cas súas capacidades e discapacidades e diversidades. Totalmente. Eu destaco no campo da leña para a xente que lle guste máis o rock and roll, pois os xoves e os mércores hai boas bandas para
para o público máis roqueiro. As guitarras normalmente se concentran bastante no campo da Por leña. exemplo, os Grisibelli, que tamén algúns dos membros forman parte de Exit, que é unha banda de versións da Sala Mardi Gras. Mira, vou aproveitar para contar unha curiosidade, que neste noroeste cúmplense 40 veráns dende que se celebrou o primeiro noroeste, aínda que son 39 edicións, pois no ano 86 foi a primeira. E resulta que en ese ano 86 actuou unha banda que se chama Destellos de Pasión. Nesa banda estaba Alberto Cañás, que é o baixista de Grisibelli, é o único artista que repite da primeira edición a esta actual. O sea que eso hai que darlle un aplauso Pues sí, un aplauso. a Alberto, que sigue na música con toda a paixón do mundo, en este caso a banda que citaba Iván dos Grisibelli, unha curiosidade que tiñamos aí. Además teñen novo disco Grisibelli. Sí, Looking for a Roll, que non o comentei antes, pero con un temazo que se chama Let It Pass. Sí, podedes buscar que ten videoclip. Está súper enterado, Iván. Parece o seu fan número 1, Iván. Iván, parece que pasa un programa de música en 4FM. Programa de rock, concretamente. Bueno, eu sou ver a Exit, a banda de versións, e tamén vin a Grisibelli na Mardi Gras, entre outros sitios. Moi ben. Con los ojos del alma yo te estoy mirando, te estoy mirando. Con los ojos del alma te estoy mirando. Y con los de la cara disimulando. A la cruz no pongo pero y esa es la cruz del campo. Escoitas Quack FM. Bueno, pois xa estamos nos Xoves, concretamente na Praza da Azcárraga, na hora do vermú, estamos na 1 do mediodía, e vamos a poder ver ali a unha banda moi nova, coruñesa, que se chama Apolo 18, e temos o prazer de ter o seu baixista, Antón Lorenzo, outro lado dos micrófonos. Moi boas, Antón, que tal estás? Hola, moi boas, moi boas. Bueno, o primeiro de todo é preguntarvos a típica pregunta que sempre facemos os gañadores do concurso de Quack FM, que sodes un deles. Como sentou esa chamada, como recibiches esa chamada e como se transmitiu dentro da banda? Foi increíble, o sea, o Festival Noroeste é un festival ao que levamos indo desde que somos enanos. A verdade non só é ganar o concurso, que xa é unha honra tremenda, senón que tocar nun festival como é o Noroeste. Bueno, estamos ante unha banda, como digo, moi nova, case ningún chega aos 20 anos de idade, e xa pasaron polas principales salas de Galicia, a Mardi Gras, a Filomatic, a Moon, a Fábrica de Chocolate ou a Crazy Crate, tamén por festivales como aquí tamén se fala, o Noites do Porto, e xa teñen unha boa chea de datas por diante. Antón, como estades xestionando as vosas vidas estudiantís ou laborais con todo o que se está construindo alrededor da banda? Pois como se pode, oxalá poder decir que o grupo é a prioridade, pero todos estudamos
sabemos que temos que sacar a carrera ou o ciclo. Se non matan en casa, non? Claro. Bueno, estades a presentar intentos de facer vida. Nos que somos uns expertos, xa vos coñecemos, pero toca vos a vos definir o que van a toparse os que se animen a ir a esa sesión Bermudo o xoves 6 de agosto. Pois é un pouco sobre todo ruido, o sea, levamos, non hai nada que non sexa en directo, que non sexa analóxico, é todo mediante altavoces, amplis, unha batería acústica e despois pois con uns chavales que intentan facer o mellor que poden. A xente que estivo no concerto que citaba a Noel de Noites do Porto viu que erades unha banda super engrasada, que estades facendo cantos ensaios a semana? A ver, sempre intentamos ter como mínimo un, porque sempre temos que facer setlist, temos que pensar como facer esos setlist, pensar como seguir compoñendo para non parar. Entón, mínimo unha semana. E cando colle de ritmo? Pois, a ver, es que o bo disto é que non é algo que nos fagamos porque temos que facelo, senón porque a nos encanta nos juntarnos, encender os amplis e tocar. Entón, pois non sei, pode ser 3 a semana ou 4, pero porque é algo que realmente disfrutamos. Dicías que sodes asistentes ao noroeste dende pequeniños, moito máis pequenos do que xa sodes. Claro, cita especial, non sei se hai en mente algo preparado un pouco único para este día. Como? Non entendín esa... Si, tedes preparado algunha sorpresa, algo único para este concerto? Pois, oxalá, pero a verdade é que vai ser un pouco... É unha liada. Vai ser, claro. Cambiar os setlist agora é unha liada moi grande. Claro. Que non o diga. Si é sorpresa que non o digan, verdad, Iván? Efectivamente. Claro. Antón, eu quería preguntarse, porque sodes unha banda de rapaces moi novos que decidistes, eu creo que a maioría dos vosos temas son en galego, non? Decidichedes tirar polo galego, e ademais eu fixome en detalles como que a vosa descripción de Spotify, por exemplo, está en galego, que outros artistas que fan música en galego teñen en español, non entendo por qué, pero bueno. Entón era para saber pois como xurdiu esa decisión, si foi de forma natural, si escribides xa os temas en galego desde o comezo. Sí, todos os temas son en galego, é unha reacción completamente natural. O cantante, que Iago, quen fai as letras, é de Cabana de Bergantiños, fala galego e fala o seu galego, que está moi lonxe do galego normativo, creo que se pode notar nas cancións, pero sí, foi de maneira completamente natural. Non houbo como un momento no que dixéramos non, ten que ser en castelán. Vale. Bueno, xa sabes que eso do galego normativo é o galego que temos que estudar nas escolas, pero despois, como en todos os idiomas, cada un fala como ben sabe, non? Bueno, claro. Nada, iba a comentar simplemente que nos estamos vendo a Antón porque esta conversa está sendo a través dunha videochamada, eleva a súa camiseta do Depor, os deportivistas xa están aí coa mente entre o festival e o comezo do Teresa Herrera, a Liga, todo este lío. Sí. Non sei se tes o carné. Home, vale. Costou porque foi unha pasta, foi un bo esforzo, pero sí que temos. Bueno, o Teresa Herrera coincide co eclipse. Tamén, sí. Co final do eclipse. Está todo conectado. Eu, máis que unha pregunta, é unha felicitación, porque é un de público, o festival aquí tamén se fala, e foi un gustazo escoitar música en galego con todas as variantes dialectais, así que parabéns. Parabéns ao grupo. Moitísimas de vos, non sei se dixedes ao que están dicindo de vos por aí, non? Pero están como louvando moito o son que tedes. Que sentides cando ledes esas cousas? Pois é unha honra tremenda, tamén o usamos moito para seguir mellorando. Nos pretendemos que sempre soar mellor que o ensaio anterior, e estas cousas axudan moitísimo. Mira, unha pregunta para os que non vos escoitaron ata agora, como convencerías a xente para que vaya ao concerto?
Pois creo que se realmente disfrutas a música en galego, creo que non hai moitos grupos que fagan o mesmo que facemos nosotros, falando do tipo de música en galego, e se simplemente gustache a música, creo que é un bo día para probar e escoitar un grupo que o está intentando. Pois, Antón, moitísimas grazas por estes minutos. Lembramos que o concerto de Apolo 18 vai ser na Praza da Azcárraga o xoves a 1 da tarde, inaugurando a sesión dese día. Ata esa mañá, vémonos ali a seguir currando. Moitísimas grazas. Moitas grazas, é un placer. Avanzamos no programa porque isto ten aínda moito que soar. Se non son igual que ti, é normal, mellor así. Temos moito máis que ver. Se pechamos os ollos, se non bailo igual que ti, temos máis bailes que bailar. Se non falo como a ti, moito mellor, falemos máis, diferentes, diferenzas. Cambiamos de escenario outra vez. Ahora imos ao monte, imos a Santa Margarida, onde o xoves ás 19 horas pois temos a banda Diversidade, que está escoitando agora de fondo a Silvia Penide, coa súa canción Diferentes Diferencias, e vai actuar neste escenario de Santa Margarida xunto coa Sophie Simons Band. Que podemos decir delas, Tomi? Pois Sophie Simons é unha muller británica que se veu a Coruña, que está pateándose os escearios coas cancións que vai compoñendo. Comezou tocando saxo na Rúa Real, deixando a xente abraiada coa súa paixón, e cada vez que se sube ao escenario é un desborde de enerxía. No caso de Silvia Penide, pois leva moitísimos anos buscando as emocións. Isto que estades a escoitar é unha grabación que fixemos, eu estaba ali, tiven a sorte de compartir este momentazo, todo o parvulario da zona de Novo Mesoiro. Son as voces que escoitades nesta grabación. Básicamente, Diversidade é unha banda creada pola Asociación Potenciemos, que busca integrar a persoas con capacidades diversas a través da música, un proxecto chulísimo que paga a pena apoiar. Neste caso, pois levan a estas artistas convidadas, así que creo que tamén unha oportunidade para chegarse a Santa Margarida. É un bo proxecto tamén, que nestes festivais pois teñan voz, claro que sí. E temos un audio da nosa querida Silvia Penide. Como presentar a Silvia Penide, que tamén é cuáquera, moi amiga nosa, poeta, que ten libro de poesía tamén, así que imos escoitar o saúdo de Silvia. Adiante. Hola, hola, xentiña linda, que tal? Aquí Silvia Penide, simplemente convidarvos ao concerto que teremos este xoves día 6 dentro do Festival Noroeste Estrella Galicia coa banda Diversidade, Sophie Simons e eu, Silvia Penide, temos a sorte de tocar con esta rapazada fermosa. Imos a estar a 7 da tarde no Parque de Santa Margarida, na zona do Centro Cívico, así que vinde escoitar, vinde sentir e vinde vivir, que non se nos esqueza vivir. Se non son igual que a ti, é normal,
Brevísimamente, a xente que queira bailar rock and roll neste noroeste tamén pode, porque MFC Chicken son os encargados de poñer o saxo iso, botarnos a bailar co rock and roll. Só quería facer unha pildoriña sobre este proxecto que xa estiveron na Coruña en varias ocasións, son habituais das xiras por salas. Eu creo que a xente que queira mover a cadeira pode achegarse perfectamente á Praza de Azcárraga os xoves ás 7 da tarde para inaugurar esa sesión vespertina. MFC Chicken. Penso en ti mentras camiño pola veriña do mar. Xa vou escoitando o ruxido dos que che levan a... Agora imos con Mar de Fondo, famosos pola canción 1906 adicada ao Dépor. Pois teñen novo disco que se titula Lo llamaban rock and roll, con un temazo que se titula Bailando con las ratas. Mar de Fondo é un grupo que se parece moito á música que fan Extremoduro, Marea, que son grupos de rock urbano. Pois actúan os xoves ás 7:15 no Campo da Leña. Meu é un grupo de power pop rock que ten un último disco que se chama Thank You Holding, con un sencillo para mí o máis destacado que se chama Having Fun. Actúan os xoves ás 8:30 da tarde no Campo da Leña. Para que non se nos escape, outra das actuacións que moita xente ten anotadas na súa axenda, La Perra Blanco. Dani é un dos fans que está pendente da súa actuación. Como que La Perra Blanco? Vai soar despois? Ah, sí? Ah, vale, pues me estaba quedando aquí eu despistado porque dicía, a ver, que son as 10 da noite, que son... Vale, pois nada, Tommy Desastre, exercendo de desastre.
na boca, pé no chão, sabes bem, meu amor. Ai, não entro nesse rio, sabes como é o vento que às vezes vem. Tu cais onde eu fico, meu amor. Tu já nem sabes bem se achas belas as maçãs. Tu já nem sabes bem quantos dedos tens nos pés. Tu já nem sabes bem dizer do que te esqueceste. E tu perdido não me mostres o caminho. Mão na mão, mão no pé, mão na boca, pé no chão. Sabes bem, meu amor. Ai, não entro nesse rio. Sabes como é o vento que às vezes vem. Tu cais onde eu fico, meu amor. Mão na mão, mão no pé, mão na boca, pé no chão. Sabes bem, meu amor. Ai, não entro nesse rio. Sabes como é o vento que às vezes vem. Tu cais onde eu fico, meu amor. Por quem te tomas tu a levar-me para esse barco? Por quem te tomas tu a dizer que tenho de ir? Por quem te tomas tu quando dizes que o meu medo te dá vontade de rir? Mão na mão, mão no pé, mão na boca, pé no chão. Sabes bem, meu amor. Ai, não entro nesse rio. Sabes como é o vento que às vezes vem. Tu cais onde eu fico, meu amor. Ben, pois agora cando dan as 8 da tarde imos ao Castelo de Santo Antón ao 5 de agosto ás 9 imos con Ana Lúa Caiano, que é unha das propostas tamén máis singulares deste Festival Noroeste. Unha artista que naceu en Lisboa no 99, que é unha banda enteira, cantante, compositora e productora. Caiano constitúe o seu directo a partir dun looper, un bombo, un teclado e a súa propia voz multiplicada en capas. Sobre o escenario vai tecendo en tempo real melodías que se cruzan coa percusión e con armonías que ela mesma vai creando, gravando e repetindo ao vivo. O resultado é un son moi persoal que parte da tradición musical portuguesa, pero que ela retorce con electrónica e hip hop ata levala a un lugar completamente contemporáneo. Criouse nun ambiente moi ligado ás artes. A súa nai Rachel Caiano é ilustradora e o seu pai é escritor, chamase Gonzalo Tavares. Comezou a estudar música aos 6 anos con piano, máis tarde formouse en voz e jazz no Hot Club de Portugal, ademais de licenciarse en deseño de comunicación e cursar un mestrado en son e imaxe. Foi durante a pandemia cando decidiu lanzarse en solitario, un camiño que a levou en 2024 a publicar o seu primeiro álbum, Vou ficar neste cuadrado, editado polo selo alemán Glitterbeat Records e asinado íntegramente por ela, tanto na música como nas letras. E aquí é onde a cousa se pon interesante para min, porque Ana Lúa Caiano tamén representa moi ben algo que me gusta subliñar, que é a proximidade cultural entre Galicia e Portugal. A nosa lingua, como dixen antes, a portuguesa comparten raíz, e esa raíz común faise evidente cando escoitas artistas como ela, non? Como decía, esta conexión, ademais, é moi evidente porque tamén é algo que se está a dar na música no panorama folk galego, non? Que aquí tamén estamos experimentando. Por tanto, escoitala é, en certo modo, escoitar unha versión do outro lado da raia do que nós mesmos facemos coa nosa propia tradición. Caiano é, ademais, un artista moi de facelo todo por ela mesma. Escribe, produce, grava os seus propios videoclips e mesmo deseña as portadas dos seus discos. Esa filosofía do it yourself, tamén moi conectada coa cultura das radios comunitarias como esta, dalle un selo de autenticidade a todo o que fai. Así que, bueno, se vos gusta a tradición cando se mestura coa innovación, se vos gusta pois ese fado renovado, esta é un artista que non debedes perder, como dicía antes, o sábado 5 de agosto no Castelo de Santo Antón. Non sei cantos dos que das que están na mesa non se van perder a Ana Lúa Caiano. Bueno, unha pequena corrección, porque que día é exactamente, Tommy?
O xoves 6. O xoves 6. Xoves 6 no Castelo de San Antón. Eu son unha das persoas que teño que confesar que este concerto é precisamente o que máis debezo de ir ver neste noroeste. Pareceme unha auténtica xoia todo o que escoitei desta señora. Así que aos seus pés, Ana Lúa Caiano, recomendabilísimo. Recordamos outra vez que está no escenario do Castelo de Santo Antón ás 21 horas o xoves 6 de agosto. Mão na mão, mão no pé, pão na boca, pé no chão, sabes bem, meu amor. Ai, não entre nesse rio, sabes como é o vento que às vezes vem. Tu cais onde eu fico, meu amor. Mão na mão, mão no pé, pão na boca, pé no chão, sabes bem, meu amor. Ai, não entre nesse rio, sabes como é o vento que às vezes vem. Tu cais onde eu fico, meu amor. Escoitas Quack FM. Mão na mão, mão no pé, pão na... Agora sí, imos ir cara á Praza das Cárraga este xoves 6 de agosto, porque é cando actúa La Perra Blanco, o proxecto liderado por Alba Blanco. Un proxecto de rockabilly, un proxecto de moito rock and roll, un proxecto con moitos toques blues, unha actuación que creo vai a ser das máis sorprendentes deste Festival Noroeste. E ainda que agora estamos escoitando unha das súas cancións, que presentaría un poquinho máis adiante, casi recomendaríalle a quen non a coñeza que escoite un par de cancións como moito, pero vaya ali ca mente en blanco, porque a sorpresa vai a ser tremenda. Eu vina por primeira vez na Sala Garufa, estivo tamén fai un tempo na Mardi Gras, xa é unha coñecida aquí da cidade, e foi aquelo unha auténtica explosión de actitude e de garra. Estará presentando as cancións do seu novo disco Loves and Fear, como este Barracuda que está sonando, e de verdade, creo que todo o mundo debería intentar acudir en que sexa media hora, porque xa sabemos que é complicado estar en todos lados, porque La Perra Blanco é deses concertos que deixan huella. Now I see you wet. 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 Now you left me, baby, staring down at my phone. You left me, baby, dancing there on my own, dancing on my own, dancing on my own, dancing on my own.
Bueno, quen non coñece estas voces e estes ritmos que están soando, isto é Xosé Lois Romero e a Liboria, e como eles den, se a terra latexa, alguén ten que facer de medium para traducir ese latexo en son. Ese é o papel que asume Xosé Lois Romero e a Liboria, un proxecto que colle o bruar da terra e converteo en estoupido musical, en folclore feito case ritual. Ao mando está Xosé Lois Romero, nado en Mera, Oleiros, nos 70, un multi-instrumentalista e compositor con máis de 3 décadas de trayectoria dedicada á música tradicional galega. Foi percusionista de formacións como Lelia Doura, Luvas Verdes e é membro do grupo tradicional da Axencia Galega das Industrias Culturais desde o 95 e cofundou a compañía Nova Galega de Danza. Ao longo do seu percorrido colaborou con nomes como Mercedes Peón, Guadi Galego, Leilía, Susana Seivane, Uxía, Xavier Díaz ou Kepa Junquera, prácticamente un mapa da música de raíz galega dos últimos 30 anos. Con a Liboria, Romero leva máis de 3 anos demostrando en riba do escenario unha forma absolutamente orixinal de facer música tradicional galega, un coro de voces femeninas, as cantareiras e percusión tradicional, moita dela redeseñada especificamente para o proxecto. O seu disco de debut homónimo foi mesmo deconstruído polo produtor, como sabedes, Baiuca, no seu EP Misturas. En 2020 chegou o seu álbum Latexo e xa este 2025 pasado publicaron o Bruar das Cantareiras, que reivindica precisamente o lugar das cantareiras que dan corpo ao proxecto. Andrea, Alejandra, María, Mariana Montero e Belén Tajes xunto aos músicos Ramón do Pico, Jorge García e Antonio Prado. O son de Xosé Lois Romero e a Liboria viaxe a lonxe sen sair da tradición. Hai ecos da world music africana, do indigenismo latinoamericano e tamén conexións con iconas da música industrial como Einstürzen, Neubaten ou os Vans. E aquí atopamos outro fío da lusofonía neste festival, porque no disco versionan ao brasileiro Milton Nascimento, un dos grandes nomes da música popular brasileira, e comparten universo sonoro con outros renovadores do folclore como os tamén brasileiros Barbuteques. Unha vez máis, o galego e o portugués acheganse a través da música, dúas linguas irmás que atopan ecos comuns nos ritos, na percusión e nas voces colectivas. Poderedes escoitalas e escoitalos, pois xa sabedes, se non me equivoco, no Parque de Santa Margarida, o 5 de agosto, agora sí, que me corrixan os meus compañeros. Non o 5 de agosto, O 5 xa quedou aparcado. O 5 quedou Miguel, aparcado. o xoves, estamos no xoves. Pois o xoves, Sitúate, Miguel. xoves 6 e ás 10 da noite, iso sí, Correcto, seguro correcto. que non me equivoquei. Ben, pois Xosé Lois Romero e a Liboria. Xusto antes, no Parque de Santa Margarida, estará outra artista moi interesante que é Moncap, unha muller que leva uns cantos anos no rural galego, cun proxecto tamén que mistura tradición electrónica, que creo que para xente que ande cerca do parque que se achegue a esta artista que seguro que a sorprendes tamén, e será ás 20:30 dese xoves no Parque de Santa Margarida.
se perderá en el tiempo, como lágrimas en la lluvia. Como vedes, este Festival Noroeste ecléctico ao 100%. Camiñamos agora cara ao campo. Espera, a ver se non vou meter a pata agora mesmo. Sí, ao campo da Leña. Ali estarán Tsunami Arise, unha banda de Pontevedra que a outra que participa no festival grazas ao concurso de bandas e solistas de Quack FM, e temos un dos seus componentes que non van desvelar quen son os que están detrás deste proxecto. Hola, boa tarde. Hola, buenas tardes. ¿Qué tal? Caramba, entras cunha forza igual que o voso directo. Bueno, muchas gracias por esta oportunidad y bueno, por todo lo ocurrido y esa oportunidad de tocar con todo el mundo ahí en Coruña y también por ese pase al concierto. Pois nada, grazas a vos por enviarnos o voso proxecto. Como vos enterache desde que estaba convocado o concurso de Quack? Bueno, normalmente estamos siempre mirando pues eso, posibilidades de hacer llegar nuestro mensaje un poco a todo el público. Entonces siempre estamos un poco mirando pues batallas de bandas, concursos y demás. Y bueno, vimos Quack FM y dijimos, esta es la nuestra, y ahí nos metimos. Pois maravilla, alegrámonos por ese salto agora mesmo para que o público da Coruña vos coñeza. Comentaba que sodes de Pontevedra, pero sodes de Pontevedra mesmo ou andades sumando membros de varios sitios? Se pode contar, non se pode contar? Sí, a ver, somos de distintos lugares de Galicia, Ourense, Vigo, Pontevedra, y bueno, en principio la banda en sí es, como diría, vamos a ver, no nos basamos en nosotros al hablar de Tsunami Arise, sino en todos los componentes que estuvieron en el pasado, ¿no? Y lo que conforma Tsunami Arise es ese mensaje que queremos dar al mundo, ¿no? Y no importa quién esté detrás, sino el mensaje en sí. De ahí esas máscaras y esos trajes con los que salimos, ¿no? Porque lo importante es el mensaje y no quién está detrás. Como decía Oso, hay una frase que es: la verdad desciende sobre el artista cuando se convierte en una caña de bambú hueco. Pues es un poco esa manera de pensar, ¿no? Esa manera filosófica de actuar. Bueno, actuades o xoves 6 de agosto ás 11 da noite no campo da Leña, como dicimos, pero é agosto. Que tal ides levar esas máscaras que levades nos concertos? Estamos muy acostumbrados, no hay problema. Todos los ensayos los realizamos con máscaras y con trajes ya para ir habituándonos. Pero bueno, ya sabéis que en el momento cuando uno sale al escenario, pues se pierde toda sensación. Imagino que xa tedes preparado o setlist o completo. Hai algo que vayades a estrear nesta cidade, neste noroeste? Porque, polo menos para min, foime un pouco difícil atopar cancións vosas. Hola. Creo que perdemos. Sí, acabamos de perder a conexión. Acabamos de perder o Tsunami Arise. Vamos a deixar soando un pouco a música a ver se recuperamos a conexión e se non, avanzamos e imos máis adiante. O mellor o temos ao outro lado agora. Está aí. Moi boas, que tal? Hola, que tal? Tanto misterio, pues claro, é o que ten, claro. Escóndense moito. Irías a outra galaxia ou algo así. Preguntábamos por aquí se xa tedes todo o setlist preparado, se vai a ver cousas que se presenten por primeira vez, xa que costa un pouco atopar a vosa música. Sí, en principio el disco Mundo Cadáver, que es como se titula nuestro disco, saldrá en febrero, en principio, de 2027. Son temas que hemos venido desarrollando desde hace bastante tiempo. Se han tocado algunos en diferentes salas de Galicia, pero en este festival es la primera vez que se van a poder escuchar, pues eso, con una cantidad tan grande de gente y bueno, en abierto, ¿no? O sea, al aire libre. Imos un pouquiño máis de tempo, así que emplazamos a toda a xente da Coruña que teña ganas de caña e de impacto sonoro que se achegue ao voso concerto, a seguir gozando da música e dese anonimato que supoño que tamén ir pola rúa tranquilo mola.
Muchas gracias. Unha aperta. Graciñas a vos. Continuamos avanzando porque xa vos dicimos que agora sí que estamos un pelín fora do noso planning de tempo, pero recuperarémolo, somos capaces. Veña, equipo. Escoitas Quack FM. A gente nessa dança, o fogo que derrama, pra ser sua dama. Se quiser me chama, diz que cê me quer, diga onde, quando. Um sábado qualquer, lua me chamando, pra ter você assim em mim, sem fin, eu faria de tudo. Bueno, ahora volvemos a cambiar outra vez de continente, ímonos a Brasil, concretamente a Anápolis, no estado de Goiás, onde naceu no 2003 Mariana Ferreira Froes, coñecida artísticamente como Mari Froes. Con só 21 anos, Mari Froes está considerada xa unha das grandes revelacións da nova xeración da música popular brasileira. Este xénero que mestura samba, bailão e outras raíces tradicionais brasileiras con jazz e rock. Você amor, mares e a noite arpoador. O seu timbre grave e cálido cunha ronky down moi característica dalle ás súas composicións unha identidade moi recoñecible que se move entre esa música popular brasileira, a bossa nova, o samba e o jazz con moita sensibilidade. O seu camiño comezou de xeito moi actual, compartindo versións das súas cancións favoritas nun canal de YouTube que hoxe acumula máis de 100 millóns de visualizacións. En 2019 publicou o seu primeiro sinxelo Moça e tamén Rosa de Laranja, moi ben recibidos tanto en Brasil como fora do país, e en 2020 chegou o seu primeiro EP, Nebulosa. Dende entón non parou. Colaboracións con Rodrigo Alarcón e Ana Müller, un dueto tamén con Agnes Nunes en 2024 e ese mesmo ano unha actuación para o prestixioso canal Colors interpretando o tema Gabriela, que reforzou a súa proxección internacional. Como moitos artistas que lles pasa agora con TikTok, ela tamén se fixo viral cun fragmento de Figa de Guiné, superando os 72 millóns de visualizacións. O seu último gran éxito, Vai-te embora, xunto ao dúo francés DJ Trinix, que mestura bossa nova, afro house e samba, e que xa acumula millóns de reproduccións en streaming. Con este percorrido, Mari Froes xa levou a súa música por varias iras europeas, comparadas en cidades como Barcelona, Porto, Londres, París ou Berlín. E, de novo, falamos da lusofonía que percorre este festival, parece que está un pouco pensado. Se con Ana Lúa Caiano falábamos da conexión con Portugal, pois agora chegamos a outro extremo do Atlántico, outro extremo lusófono. A lingua portuguesa, irmá da nosa, viaxou fai séculos ata ali e volveuse un idioma propio, cunha música que bebe de raíces africanas, indígenas e europeas. Escoitar a Mari Froes e escoitar como esa lingua común deu lugar a un universo sonoro completamente distinto, pero que garda ecos recoñecibles para calquera que fale galego ou portugués. Ruxe é unha banda de punk rock galego moi reivindicativo que mezcla o sonido co rock coas gaitas. Teñen un último disco que se chama Xabral. Entre os seus últimos temas está
cancións que se titulan Sae o Sol, por exemplo, ou unha canción contra o proxecto de macrocelulosa de Altri. Altri non. Altri non, sí. Se chama así a canción. Actúan os xoves a 1 da noite no Campo da Leña. Bueno, aunque é moi tarde, pero sobre todo para a xente que ten que levantarse o venres, pero bueno, aí está, para Ruxe. Carmela sempre quere máis festa. Carmela nunca para de bailar ska. Xa lumea pandeireta, xa racharon as ferreñas, e cando remata a troula, moi triste se con Carmela. Están soando agora mesmo Moura, un proxecto bastante coruñés, con músicos da contorna, que levan xa unha traxectoria consolidándose con tormentas sonoras, con tradición galega, con rock progresivo, moi recomendable, ¿verdad, Noel? Un chute de psicodelia excepcional que recomendamos moitísimo, sempre son unha banda moi recomendable de ver e actúan ás 12 da noite na Praza da Azcárraga. Quedounos tamén no Tintero, na Praza de María Pita, ás 8 da tarde, justamente previamente a Gerai Cortés, a banda madrileña Vicente Calderón, unha amalgama de pop rock, tirando máis o rock, que non pega absolutamente nada con Gerai Cortés, hai que ser sinceros, pero se estades por aí pola Praza de María Pita ás 8, pois é unha proposta máis que interesante. Con isto vamos a rematar xa o que son as prazas, ese Campo da Leña, esa Praza de Azcárraga, ese Parque de Santa Margarida, ese Castelo de San Antón, esa Praza de María Pita, e vamos a ir movéndonos hacia o venres, no que nos centramos a meter os pés na area e ir á praia de Riazor. É bastante recomendable estar moi pendentes tanto da páxina web festivalestregalicia.com como das súas redes sociais, o Instagram especialmente, porque aí están continuamente actualizando detalles, por exemplo, o que comentábamos antes de que o escenario do Castelo de Santo Antón non vai ser dentro do castelo, sino que vai ser fora, e outros detalles, por exemplo, eu entendo que van reforzar o servizo de autobuses nocturnos e todo este tipo de cousas que son moi importantes, pois agardemos enterarnos tanto a través da información que mande o Concello aos medios, como na páxina web e nas redes sociais. Escoitamos un poquinho máis a Moura, estamos recuperando tempo perdido e continuamos. Crowded é unha banda de metal alternativo, gañador do 27 concurso de bandas e solistas de Quack FM. Ademais do premio Eva Coyote a mellor banda local. Crowded actuaron fai pouco na Sala Mardi Gras,
polo 25 aniversario de Quack FM. Bueno, é unha está moi ben para o que lle guste o metal. Crowded actuará o venres ás 8 da tarde na praia de Riazor. Since you waiting, I don't know what touching road, but I don't deserve your love. Everything fades away. All you heard, I put right down the Bueno, como xa presentou Iván, estamos saco a toalla, coas chanclas, co bañador, xa estamos na praia de Riazor, xa estamos no venres 7 de agosto, estamos no fin de semana, por fin, xa non temos que madrugar, algúns polo menos, espero que a maioría non tedes que madrugar o día seguinte, e tras Crowded, que actúan ás 8 da tarde, ás 9 da noite, xa anoitecendo, xa chegando aí o atardecer, pois a verdade actúa unha banda que metade coruñesa, metade pontevedresa, que a verdade xa iba sendo tempo que actuara no escenario principal do Festival Noroeste Estrella Galicia. Falamos de Bala, Ansela e Violeta, que veñen presentar de novo, porque xa estiveron presentando en moitas ocasións, o seu disco Vesta, que próximamente sacarán un disco con Niña Coyote e Chico Tornado, que ten moi, pero que moi boa pinta, e eu recomendaría encarecidamente estar para ver a Bala a esas 9 da noite na praia de Riazor, porque dan toda esta caña. Escoitas Quack FM. Away your lane like
Bueno, seguimos na praia de Riazor, vamos a avanzar ata as 10:30 e, bueno, sempre quero remarcar que esas probas de sons ao mediodía para a xente que non está acostumada a eses ritmos máis extremos, vamos dicir, vai a ser divertida, eu creo, porque despois ven un pouco máis de tranquilidade, vamos a dicir. Bueno. Baixamos un pouquiño Vale. os decibelios, pero un pouquiño, porque Tomi ven presentar a banda Sprints. Sí, pero antes darlle gracias a Bala por permitirme equivocarme. Es un detalle que nos podemos apuntar todo o mundo. Creo que unha das cousas que a sociedade debería permitir máis, pois equivocarse. En este caso, grazas a Bala por berralo con esa forza. Imos ata Dublín, compañeiras e compañeiros. Esta banda que eu non coñecía absolutamente de nada, púxeme a escoitar as súas cancións. Sprints, chegan dese, pois, a Irlanda, ese país tan musical que esta mesma semana levou ese golpe do falecemento de Glenn Hansard nun accidente de moto. A cantidad de vídeos que se están compartindo del, tanto en escenarios superpotentes como en bares de Dublín cantando cos seus colegas ali. Todo o mundo comenta que era un home encantador, super cercano. Buscade, por exemplo, no Instagram de ese grupo coruñés que anda polo mundo adiante, que agora mesmo pois se me acaba de ir o nome. Decidemos, por favor, acompañádeme, que son Silvia, xa me sairá, que estiveron con él. Escuchando Elefantes. Grazas. Escuchando Elefantes, buscade no seu Instagram, grazas Gema. Nada, que eso, moitísima xente ten vídeos con Glenn Hansard. Recuperamos o que estaba dicindo. Non coñecía Sprints, esta muller. Hai que dicir tamén que durante o festival, o que levades escoitado, hai moitísimas voces de muller, algo que estou convencido que a xente que estivo programando este festival tivo moi en conta. En este caso, pois eso, a caña un pouquiño máis relaxada, se queres, que Bala, pero tamén van a dar un bo espectáculo, confío, que pasemos esa noite do venres na praia, que nos acompaña o tempo, que se non se levante o nordés, caramba, que eso cambia moito a sensación de estar ali. E cambia o son tamén. Sí. Que maravilla o ben que hilou as cancións aí Miguel Anso, porque non era doado para nada. A verdade, agora vamos movernos a ritmos completamente afastados do rock, vale? Estábamos, xa digo, Crowded, Bala e Sprints, todo decibelios, todo guitarras, todo gritos, e a verdade, de repente aparece un señor que vai vir cunha peluca rubia, vale? Vai poñarse a bailar. Vai ser unha cousa moi extraña de repente para moitos, pero alégrome moito que traian a Ruslan Mediavilla, tamén chamado Rusowski, que é probablemente a mellor aposta para a xente nova, a xente máis nova, que tamén merece o seu espazo no noroeste Estrella Galicia. Sí que é verdade que o comentou bastante... Bueno, chegoume aos meus ouvidos que é un festival un pouco para a xente un pouquiño máis maior. Sí que é verdade que tamén hai o Morriña, o Beat Out para a xente máis nova, pero esos son de pago.
este é gratuito, e isto é achegar a música á cidadanía, moi importante. Falaba antes Tomi da paridade, falábamos antes da presenza de artistas galegos e agora falamos da gratuidade. Isto é un festival con cartos públicos, isto é o que necesitan as cidades e non tantos espectáculos totalmente masificados. Como digo, o que van a escoitar ás 12:30 da noite é Rusowski, un artista nado en Valladolid, pero que foi criado en Fuenlabrada, en Madrid, e que a verdade é un espectáculo, é un dos mellores produtores da música contemporánea que está vendo agora mesmo. Comezou en 2019 dende a súa habitación facendo bedroom pop moi interesante e foi evolucionando hacia o techno, hacia o rap and black, hacia o reggaetón, hacia o jazz, hacia o pop melódico. A verdade é un espectáculo de diversidade musical e aconsello a todo mundo a aguantar todos eses decibelios para despois mover as cadeiras con Rusowski. Sabedes que é moi movidiño e moi disfrutón. Loca me ponemos, cómo se mueve la más linda que he visto yo. Quise volar toda mi cabeza, niña mía, ¿dónde estás? Triste herida que me duelen de verdad. Ese estilito Malibu te va genial. No sabía que feliz. Ella es mi Tatiana. Escoitas Quack FM. Regresamos ao pasado porque isto que está soando vai ser os xoves pola noite no campo, en Santa Margarida, que xa temos un colacao aquí de tanto escenario e tanto día que nos liamos un poquinho. Bueno, pois o que dicía, Bongeziwe Mabala é o artista de Sudáfrica que vai pechar a noite en Santa Margarida. Esta pasada fin de semana estaba eu nun festival organizado por unha asociación que levan 28 edicións, moitísimo mérito o Felicia Pop, ali por Limodre, onde nos xuntamos esta semana coa boa xente de Radio Filispín, Quack FM. Pois me dicía, recomendación, eu xa vin a este artista sudafricano, é unha pasada, non sei calificalo, pero de verdade que o directo paga moito a pena, así que decidimos aproveitar un par de minutiños que tiñamos por aquí para recomendar este concerto a través do meu colega Emilio.
vos dicía que empezamos a ter delirios, estaba dicindo mal o gracias Gema. O mércores 5 en Santa Margarida ás 23:30 horas esta actuación. Agora sí que o dixemos ben, un minutiño máis e continuamos avanzando cara ao sábado, que nos queda o sábado. Cenzar, unha banda de rock en galego, tamén moi reivindicativa. Lanzou recentemente un novo sencillo que titúlase Parabéns, que é unha canción xeral de agradecemento. Actuarán este sábado ás 8 da tarde na praia de Riazor. Eu penso que Cenzar se merecen estar na praia de Riazor. Fai, creo que 2 anos, así, dous, actuaron no Campo da Leña. A min me gustaron. Tamén os vin nunha sala que hai no Coliseum. Ir a ver a César, que está ben. Dalle! 5 anos aguantei, 2 veces ingresei. Estuvo ben mentras durou, a bella non renovou. Dalle, vai e dalle, sigue dalle. Dalle, vai e dalle, sigue dalle. Nadando na incerteza é unha proeza calma. Nadando na incerteza é unha proeza calma. Vivir en convulsión, residir no entretanto. Nadando na incerteza é unha proeza o canto. Nadando na incerteza é unha proeza o canto. Pois aquí estamos, seguimos na praia de Riazor, sábado 8 de agosto ás 21 horas, SES. María Xosé Silvar, maestra licenciada en Filoloxía Galega e Antropoloxía Social, guitarrista, cantante, compositora, que mistura a música tradi galega co blues, o rock e que destaca polas súas letras moi reivindicativas e de gostar de falar moito nos seus concertos. Eu a última vez que a vin foi no Colón o ano pasado e chorei. Precisamente cando escoitei presentar este traballo. Paréceme unha artista cunha sensibilidade extraordinaria. Seleccionei a canción que dá título ao seu último traballo, Nadando da incerteza, que é o que todas e todos facemos nesta vida. Grandes es, non teño duda que vai encher a praia. Así que, dalle, Miguel Anxo. A ser instante, pero non teñas medo, amor, a ser instante, que a vida é un absurdo e nos un sopro errante, que a vida é un absurdo e nos
un sopro errante. Estaba pensando en la noche que te di, la misma que me abandonaste sin pensar. Y yo te entregué mi corazón, una noche oscura sin mirar atrás. Toma love, toma love, toma love, toma love, toma love. Pois agora o que estamos escoitando é Bomba Estéreo, que son os que pechan o sábado 8 de agosto. Previamente estarán Echo and the Bunnymen ás 11 da noite, pero a 1 da mañá, xa domingo, vale, para os máis avispados, a 1 da mañá estará Bomba Estéreo, unha banda colombiana que nace como proxecto do músico e produtor Simón Mejía, pero que cando se inclúe a voz de Liliana Lee Saumet, o grupo medra moitísimo. A verdade é unha banda que estou seguro que coñecedes por temas como Fuego, estou seguro que a escuchachedes algunha vez. Tamén colaborou con Bad Bunny en Ojitos Lindos, tamén teñen Grammys, Latin Grammys, colaboraron con Arcade Fire, con Will Smith. Bueno, é unha banda moi amplia en fama, en producións e colaboracións, e a verdade creo que vai a ser outro toque de baile moi importante nesa praia de Riazor. A verdade, eu pensaba que Rusowski e Bomba Estéreo iban o mesmo día, rabuqueime, porque os deparan para ese final de baile da praia de Riazor en ambos días. Banda moi recomendable, como digo, e vamos a escuitala un pouquiño para que colledes o gusto por este baile, e xa rematamos este especial Noroeste Estrella Galicia de Quack FM e falamos un pouquiño del. Esa primera noche que me diste fue la última noche que te vi llegar. Solo una basto pa' sentirte. Quiero darte el cielo y quiero darte más. No necesitamos nada más. Ya nos dimos todo lo que pudo dar. Cuando entregamos el corazón. Pois vamos rematando este especial Noroeste Estrella Galicia. O primeiro de todo, dar as grazas ao Concello da Coruña por este apoio a Quack FM e a organización do concurso de bandas de Quack FM na 39ª edición do Festival Noroeste, na 28ª edición do concurso de bandas de Quack FM, no que gañaron Apolo 18 e Tsunami Arais, bandas que tedes que ver imprescindiblemente. Se con unha camisola de Quack, mellor que mellor, vamos a estar aí uns cantos seguramente. E nada, vamos a acabar cunhas pequenas reflexións, un pequeno aborde do festival, ademais de mencionar que o domingo, se queredes, tamén tedes os contos do Noroeste que podedes ver, ollo, con entrada. Hai que comprar entrada en a taquilla e aí teredes un pouquiño de humor, un pouquiño de diversidade. O precio da entrada é 21,60, o sea que, bueno, xa sabedes, estarán Touriñán e Perdomo, risas aseguradas, eu creo. Nada, pois aquí abrimos todos os micros para empezar a reflexionar un poquiño desta 39ª edición do Festival Noroeste Estrella Galicia. Veña, eu non me conteño, porque antes, cando mencionaches o de festival con cartos públicos, eu creo que é un valor do Noroeste que hai que pôr moito en alza, non? Que este organizado desde as institucións públicas, con cartos públicos, todo moi transparente, e non isto de dar cartos a 50 festivais, millonadas, que o único que serven é para que se fargan ricos os mesmos de sempre, e ademais con carteles nos que acaban circulando os mesmos artistas de sempre e os mesmos estilos de sempre, así que a ver si porque cartos hai, está claro que os cachés dos artistas subiron e todo eso, pero se hai cartos para darlle a estes festivais e poñer ali o logo do Concello e da Xunta,
tamén os ten que haber para este tipo de proxectos como Noroeste. Bueno, eu quero dicir que sí, claro, gratis para os espectadores. É un festival que fundamentalmente pagamos as coruñesas e os coruñeses con noso IBI, porque é fundamentalmente de financiación do Concello, penso. Tamén entran cartos, por suposto, do patrocinador, se chama Estrella Galicia, e neste caso o logotipo dos concertos de Xacobeo tamén está detrás e aporta a Xunta de Galicia, non sei canto é, pero algo chega deses cartos que están repartíndose moitísimos, o que estamos a dicir, moitísimos festivais, no que a maioría deles son de pago. Se non me equivoco, tamén a Deputación da Coruña, que tamén é marca que aparece nos cartéis do festival. Como digo, creo que son os cartos públicos ben empregados, que é o que queríamos decir tanto Miguel Alonso e máis eu. Sí, eu refírome que este organizado, que este programado con un desde o propio Concello, non? Que non sexa algo como externalizado, digamos. É unha cousa que agradecemos moito ao Concello da Coruña, porque sí que notábamos aquí en Quack FM, fixemos crítica del nos especiais que fixemos sobre un sentimento de menosprezo ao festival, comunicando o cartel moi tarde, prácticamente na semana na que se iba a celebrar ou na semana antes, e agradecemos moito que haya un cambio neste concepto, a anunciar o festival en abril-maio, que foi a primeira rolda de prensa, e finalmente a principios de xullo ter todo o cartel para que os cidadáns, o primeiro de todo, podamos aproveitarnos deses concertos gratuitos, pero tamén para acaparar un pouquiño de turismo, que ao final os festivais, eu entendo que teñen esa vinculación ao turismo, pero recordemos que os festivais e a música, primeiro de todo, é cultura. Despois, se é turismo, xa é outra cousa, pero primeiro de todo, é cultura. A música non é ruído, é cultura, e o Concello da Coruña vai aprendendo con isto. Temos a Dani como debutante nos micrófonos de Quack FM. Que tal a experiencia? A experiencia do programa moi ben. Eu quería, complementar un poquinho o que dicías dos cartos, non tanto dos cartos, sino poñer en valor o cartel, que como fomos escoitando nestas casi 2 horas de programa, moi ecléptico, moi para todos os gustos, e que é verdade que quizáis falta un poquichiño máis de artistas para os xóvenes, como apuntaba a Noel. Sí, a gran falta é música urbana galega, que agora estamos vivindo un momento espectacular de artistas de música galega urbana. Outra cosa que quería comentar antes de que se me olvide, que está moi ben programar artistas galegos, pero artistas que canten en galego tamén, porque hai artistas galegos que non fan música galega. E artistas novos e emerxentes, que é o que hai un pouquiño máis de carencia, pouquiño, tampouco de todo, pero agradecer. Bueno, temos a novedade este ano dun artista que non é galega, que canta en galego, que está peruana, Pamela Rodríguez, así que parabéns tamén. Bueno, eu destaco que é un festival para de diversos estilos, onde a xente vai poder disfrutar de música de diferentes estilos, e bueno, que estaba neste pop rock onde había grandes bandas nacionais e internacionais, pero bueno, este tipo de formato pois aposta máis polos grupos de abaixo, polos grupos que están empezando, que levan un tempo e que tamén merecen unha oportunidade, digamos. Pero ese é o debate, se as grandes bandas ou as bandas que empezan xa, o que están aí. Bueno, ese é un debate para outro día, porque que é unha grande banda, non? Por exemplo, temos o caso de Nove Louro, que empezou hai moi pouco e xa arrastra miles de seguidores. Eu aí concordo moito con Noel, creo que a esta cartel deste ano, pois igual sí que lle faltou algún representante de toda esta música urbana en galego que agora mesmo está pois petando bastante forte. Como quedan uns segundiños de nada. Música galega é toda, se fala en inglés, castelán, galego ou en portugués. Entramos nun debate que cando quedan segundos, así que imos despedir o programa poñendo a música da banda esa máis coñecida a nivel popular, para xente que ao mellor incluso viaxa dende as Illas Británicas a escoitar a Echo and the Bunnymen, que empezaron no ano 78 en Liverpool, esa cidade tan mítica polos Beatles. E dando as grazas, por suposto, a Tommy Desastre, liderando este programa de Noroeste. Liderando, cagando cando puiden, carallo. A Dani Pose, a Iván Pérez,
Pérez, a Gemma, a Miguel Anso, moitas grazas a todos. E a Noel Turbulencias. Sí, sí. A Belino, noso compañero de Trecépolis, que foi apoio logístico. Logístico e público, ademais. Efectivamente. Bueno, dalle aí aos últimos segundos a Econ de Banime. Daqui nun ano, non? Exacto. A gozar do festival, pasadeo ben. Lembrade que todo isto se estivo vendo e non dixemos nada. Para a xente que nos estivo na web, estábamos tamén en vídeo, caramba. Somos tímidos. Chao, chao. Escoitas Quack FM. Hambeko abantu bonke mna ndiyafunga umama umele buphila ebushemba emile sasepaulo iyanda sasesa alisala kuyuna londa ninguye lokulandelawe noma wena uyaphila lokuhamba ngawe zonke imini sawubomi bami lokulandelawe noma wena uyaphila lokuhamba ngawe zonke imini sawubomi bami sobomi bami sobomi bami sobomi bami siyami yonke ibangaphambi kwakho andisanawo bomnamandla ndingathemawo uzondamkele uyikhombe indlela ukuze ndihambe lokulandelawe